Había unha vez unha bella carpintería na que traballaba un home chamado Gepetto. Gepetto estaba dando os últimos retoques a un moneco de madeira, e cando por fin acabou, decidiu chamarlo Pinocho. Gepetto foise a durmir co desexo de que Pinocho fora un neno de verdade. Cando estaba dormindo, apareceu unha fada boa e converteu a Pinocho nun neno. Para que distinguira entre o ben e o mal e obedecera sempre a súa conciencia, a fada deixou a Pepito Grilo como encargado de axudar a Pinocho para que non fixera cousas malas. Ao despertar, Gepetto non daba crédito ao que vía, xa que Pinocho podía falar, rir, camiñar, etc., como un neno de verdade. Gepetto pensou que aínda que o seu fillo era de madeira, tiña que ir á escola como os demais nenos. De camiño á escola, Pinocho pasou por un teatro de títeres e púxose tan contento que bailou con eles. Pronto deuse conta de que non tiñan vida, xa que bailaban movidos por fíos. Ao rematar a función, un señor deulle unhas moedas polo ben que o fixera, e Pinocho seguiu de camiño ao colexio. Polo camiño atopouse cun gato mentireiro, que lle dixo: Onde vas tan apresa? Vou marcar un abrigo a meu pai con estes cartos. Eso é moi pouco para un abrigo. Non te gustaría conseguir máis? Pinocho contestoulle que sí, e o gato enganouno dicíndolle que se enterraba as súas moedas crecería unha planta que lle daría diñeiro. Con estas mentiras, o gato e o seu amigo o raposo levaron a Pinocho lonxe da cidade e o ataron a unha árbore. Pinocho berraba e berraba, pero ninguén o oía. De súpeto apareceu unha fada que lle preguntou: Onde perdiches as moedas? Cruzando o río, respondeu Pinocho mentre se crecía o nariz e, ao ver o seu nariz, púxose a chorar. A fada fixo que o seu nariz volvera a ser como antes, pero se mentía outra vez volvería a medrar. Pinocho marchou cara a cidade e atopouse cuns nenos que lle dixeron que marchaban á illa da diversión, onde todo era festa e non había colexios nin mestres, e preguntáronlle si quería ir con eles, ao que Pinocho respondeu que sí, e marcharon. Entón apareceu a fada e lle preguntou: Non me prometeras que ías ao colexio? Sí, xa estiven alí. E de súpeto volveu a crecerlle o nariz, ademais dunhas orellas e burro. Así que Pinocho, arrepentido, decidiu ir ao colexio e despois volver a casa. Gepetto fora buscar a playa con tan mala sorte que ao meterse na auga tragouno unha balea. Cando Pinocho se enterou, decidiu ir rescatar ao seu pai. Ao chegar á praia meteuse na auga e esperou a que a balea o tragara a el tamén. Adentro da balea abrazouse ao seu pai e decidiu facer unha fogueira para que a balea abrira a boca. Así o fixeron e saíron nadando cara á beira do mar,
E unha vez ali abrazáronse outra vez ata que apareceu a fada e premiou a valentía de Pinocho, convertendo nun neno de verdade.